Saúdos dende o Pazo da Cultura, sexan benvidos de seguido unha nova edición de Contrastes. Calquera momento, seguro, é bo para falar da sanidade pública, do estado da sanidade pública. Este tamén, repuntes en urxencias vencellados coa gripe, o debate o trámite parlamentario da Lei de Saúde, o futuro da área sanitaria, o futuro do comarcal del Salnés, do provincial, o Gran Montecelo. Hai motivos de abondo, hai argumentos, por tanto, importantes para abordar esta noite aquí en Contrastes. De seguido, en Canal Rías Baixas. E, polo tanto, benvidos a esta nova cita en Contrastes dende o Pazo da Cultura de Pontevedra en Canal Rías Baixas. Estamos na 12ª entrega desta nova tempada deste programa e hoxe decidimos falar da situación do estado da sanidade pública. Calquera outro momento probablemente tamén sería axeitado, pero entendíamos que este, aproveitando os primeiros picos da gripe, entre outras cousas, o debate que está aberto na tramitación parlamentaria da Lei de Saúde, e o futuro que se albisca en torno a algunhas das grandes infraestructuras hospitalarias da nosa bisbarra, das nosas bisbarras, xustificaban sobradamente de abondo esta cita de hoxe cos nosos invitados que paso xa a presentarlles. Primeiramente, José Ramón Gómez, que é o xerente da EOXI Pontevedra Salnés. Que tal, José Ramón? Benvido. Moi boas tardes. Por certo, José Ramón, que estábamos aquí a lembrar un intre antes de arrancar esta grabación, que vai cumplir exactamente 10 meses ao frente do CHOP, do Complexo Hospitalario de Pontevedra, que como coñecemos máis popularmente este nombre así tan raro, verdade, de EOXI Pontevedra Salnés. Sí. Eu teño que insistir en que Pontevedra Salnés, é dicir, a responsabilidade engloba toda a área e, como moi ben dís, este día 23, fai 10 meses da miña incorporación á xerencia. Ben, perfecto, moitas grazas por estar connosco, igual que a Monse Prado, que é deputada autonómica do Bloque Nacionalista Galego. Que tal, Monse? Benvida. Grazas por estar aquí connosco. E, ademais, de veciña do Salnés, e, polo tanto, a súa presenza aquí é bastante transversal polos temas que imos a abordar. Ten a súa experiencia anterior como concelleira no Concello de Cambados, verdade? Pois sí, concelleira e traballadora en Montecelo, é dicir, bueno, pois un traballador de sanidade e, bueno, pois Pontevedra Salnés venme moi de cerca. Ben, outra traballadora, actualmente está precisamente, ademais de estrea, porque, que tal, Carolina Iñarrea, benvida, benvida aquí a Contrastes. Carolina, hoxe, precisamente, ven de presentar unha nova formación profesional sindical que supoño, algo así como que medra o que era a anterior Prosagal e pasa a ser Prosagap, non? Sí. Máis menos. Así é. É a unión de dous sindicatos que están hoxe en día, que defendemos a sanidade tanto galega como os traballadores da sanidade, e nada, acabámonos de unir porque creemos que a unión fai a forza. Você traballa en Montecelo, na residencia Montecelo. Perfecto. E tamén é facultativo, traballa no Centro de Saúde de Seixo. Cando estábamos en maquilaxe, decíame que ben que descubrín Seixo. Manuel Martín, que tal? Benvido. Boas tardes. Grazas por estar connosco. Manuel Martín é médico de atención primaria, traballa, como digo, en Seixo e, ademais, é o voceiro, principal representante de SOS Sanidade Pública Galicia. Bueno, como ven, 4 invitados que saben de que va isto e cos que vamos a falar precisamente do estado da sanidade pública. A xeito, digamos, de titular introductorio, unha breve descripción, only un titular, vale? Cal é o estado da sanidade pública en Galicia neste intre? Monse Prado, titular.
Pois a sanidade pública en Galiza, desde o punto de vista do MNG, está en estado de auténtica emerxencia nacional. Como non se cambie, non se revirta a folla de ruta que ten o Partido Popular de deteriorala e de pasar dunha sanidade pública solvente a favorecer a sanidade privada, en de logo, tal como coñecemos a sanidade pública, en pouco tempo non vai estar igual. Só sanidade pública, Manuel Martín, pensa que é tan grave a situación ou non? Sí, comparto el análisis de Monse, ¿no? Creo que nos encontramos en una situación de deterioro y de desmantelamiento de un sistema sanitario magnífico que ha funcionado estupendamente, pero en el que diferentes intereses ajenos al sector pues están modificando la organización, el funcionamiento, incluso la propiedad del mismo, ¿no? Yo creo que la situación pues es toda, aguantamos porque el sistema es bueno, pero evidentemente dentro de poco, si no cambia el rumbo, vamos a hacer agua. Creo que todo el mundo está de acordo en que temos probablemente unha das mellores sanidades públicas do mundo, pero claro, evidentemente aquí entramos xa... Tivemos, vale, de acordo. Tivemos, temos, aquí están os matices. Tivemos, temos, cal é a situación, cal é o teu titular, Carolina Iñarrea? Bueno, un momento de crisis en la sanidad gallega, indudablemente, momento de, yo también comparto lo que dicen los compañeros, es un momento de alarmante, que realmente yo creo que se sostiene fundamentalmente por los trabajadores de la sanidad. Y bueno, es un momento que hay que hacer conciencia ciudadana de que las cosas no están tan bien como parecen. E finalmente, gerente da EOXI Pontevedra Salnés, José Ramón Gómez, supoño que non comparte esa valoración, aunque anda que vostede, hai que precisar, non é político, é técnico, leva moitos anos, ademais, precisamente nos despachos e con anteriores gobernos, incluso de signo diferente ao actual, pero cal é a súa valoración? Digamos que a miña visión é, dende o día 1, da asunción das transferencias por parte da comunidade autónoma, é dicir, de que o Sergas asumía a asistencia. Exactamente, isto xa son moitos anos. Eu sigo pensando que temos un sistema público de calidade. Ao longo do debate eu intentarei, precisamente como técnico, ofrecer toda unha serie de datos que permiten de algún xeito ver que podemos ter algún problema, que pode ser incluso máis organizativo e que non ten, digamos, a gravidade que se quere trasladar. E, como os datos son tercos, digamos que de algún xeito vamos a revisar pois primaria, hospital, funcionamento, información concreta da prestación de servicios que estamos ofrecendo á poboación de Galicia, no noso ámbito, á poboación de Pontevedra Salnés, que eu entendo de calidade, accesible, gratuita, universal, bueno, unha serie de características que a definen que eu sigo apostando por este sistema de calidade. Ben, pois para completar esta primeira rolda de intervencións e de toma de posición, un primeiro inserto, neste caso, unha enquisa que facía o equipo de Canal Rías Baixas ás portas da residencia Montecelo de Pontevedra hai exactamente 2 días preto das urxencias onde recentemente tivemos algún pico especialmente grave de colas e de moita xente en espera. Bueno, podía ser mejor. Podría ser mejor, porque las llamas y le dices, a ver, necesito tal. Sí, vamos, por ejemplo, mi hermana, ¿no? Por ejemplo, que la había que cambiar. Mira, mi hermana ya llamamos varias veces y no la vienen. Es que no podemos, dentro de un momento, pero este momento se alarga. Sí, a la hora en punto y muy bien, todo muy bien. Bien, yo las veces que vine, bien, a veces un poco de espera, pero es normal, me parece. Bueno, he esperado bastante tiempo, pero bueno, lo que es el trato, muy bien. Excelente, siempre, tanto yo como mi marido venimos, por desgracia, a menudo, y el trato es excelente, de todos, desde enfermeros, médicos. Viva la sanidad pública, hija, a ver si luchamos por ella. Hace más de un año que pasó más de un año para hacer una gastroscopia y otra prueba más. Estoy pendiente igual de otro doctor y ya hizo el año en septiembre, fíjate, y aún no me llamaron. Bueno, yo creo que es bueno porque casualmente me operaron a mí del corazón
hace 2 semanas y me trataron bien. El trato bien, bueno, sí. Muy bueno, muy bueno. Aquí sí, en el provincial, en cuestión de pediatría, no, fatal, fatal. No saben atender a un niño con necesidades especiales. Muy bien, yo estoy muy contenta. Nosotros no venimos nunca. Es la primera vez que estamos aquí, que tenemos un seguro particular que es del trabajo de mi marido y estoy encantada, encantada. Es un poquillo lejos de casa. Yo me quedo un pouco desconcertado con eso del seguro privado, pero bueno, hai un pouco de todo, ¿no? Por lo que se ve nas respostas das persoas que enquisábamos a saída do Hospital Montecelo. Comencemos falando por unha imaxe que se repite lamentablemente, gerente. Colas e longas esperas en urxencias, especialmente no Hospital de Montecelo, con episodios como o vivido recentemente o 11 de decembro, que motivou incluso derivacións de pacientes, etc. Por que se repiten estos episodios? A xente pregúntase, é que non se pode prever? Curiosamente, eu defendería que é previsible incluso un certo pico como do día 11, salvo por unha cuestión que agora explico. É previsible no sentido de que se acumulan unha serie de días festivos donde a sanidade funciona arredor da urxencia, digamos, non da actividade programada. A medida que van pasando os días festivos, o hospital se vai ocupando con ingresos que se producen dende a urxencia e, chegado o luns día 11, primeiro día laborable, despois dunha ristra de festivos, temos o hospital moi ocupado e o que non se preveu ese día era que esa mañá se produceu simultaneamente un pico importante de urxencias en Montecelo, é dicir, de demanda de urxencias. Bueno, eso é ata normal na sanidade, é un sistema dinámico en que nun momento as urxencias están tranquilas ou calquera outra área de actividade e o momento seguinte se desvía. Naturalmente, hai xeitos de abordalo. Concretamente, esos días en Montecelo, o que fixemos foi reforzar a urxencia, é dicir, respecto ao previsto, facíanos falta por carga de traballo e por demora na asistencia reforzo, se fan os reforzos, ese reforzo non pode ser exclusivamente en urxencias, sanidade complexa porque están relacionadas varias áreas. Ao mesmo tempo se falou con xefes de servicio concretamente de interna e de neumoloxía, porque era, digamos, o volumen máis importante de pacientes, se reforzou con internista e neumólogo a propia urxencia para poder desbloquear a situación de varios pacientes e, ao mesmo tempo, se traballou nas unidades de hospitalización para axilizar no posible o pase de visita e as altas hospitalarias. Todas estas medidas engarzadas, o que puido ser, por definirlo así, unha certa crise que pudera durar varios días, un par de días, o día seguinte estaba normalizada, bueno, coa felicitación correspondente ao conxunto de profesionais que son os que, en definitiva, valoran, ven a pacientes, axilizan a asistencia e ese volumen de altas permiteu colocar de novo a todos os pacientes pendientes da urxencia e volver a unha certa normalidade suxeita a picos e a evolución pois en función da demanda das persoas. Carolina, vostede está aí na primeira liña da barricada. Como se viviu esa situación do 11 de decembro que repitiuse o día seguinte, algún día máis polo visto, e aínda non chegou o peor din da gripe, non? Que está por chegar, probablemente en xaneiro. Como foi esa situación? Repito a miña pregunta ao xerente, a vostede. É previsible ou é imprevisible? É previsible, de eso depende as herencias, a gestión das herencias. É previsible porque isto é recurrente, é unha situación que se vai dando ano a ano. Indudablemente pódese previr con unha dotación maior porque o que temos na actualidade son os mínimos establecidos. Nunca falamos dun máximo. O reforzo, o que fala o xerente, que efectivamente así se produjo,
é un refuerzo que fai falta máis, non en días puntuales. Eso ten que previlo antes de que chegue. Indudablemente, el fala do día 11, hubo uns días antes, casi foi, tamén hubo colapso en urgencias, a nos avisan nosos compañeiros, mentre estamos traballando, suben, din a situación que se vive, non? De que non hai sitio para todos, de que é un pouco caos, a palabra caos igual asusta un pouco, pero é a realidade. Logo, el fala de volumen de altas. Indudablemente, hai veces que ese volumen de altas non chega, non é suficiente, porque o que fai a veces é repetirse a urgencia. Esa alta a veces volve outra vez á urgencia, volve a colapsar o servicio. Esta noite estábamos tamén sin camas no sentido de que onte a tarde había un número de camas, estuve en eu pola tarde, había 15 camas, 20 camas, había 3 personas pendientes de ingreso, a entrada da noite xa non había camas, o sea, bueno, é unha situación que se repite, unha situación previsible, claro que, bueno, depende das herencias. Imos acumulando outras opinións, porque vai pasar en este debate que probablemente vai haber moito fogo cruzado na vosa dirección, entón probablemente teña que darlle moitas veces máis a palabra por alusións, pero para ir acumulando precisamente. Vostede está na atención primaria. Unha das cousas que se di é que probablemente o que non está a funcionar axeitadamente sexa precisamente a atención primaria, porque non está ben dotada, entón os pacientes optan por ir arriba, ao Hospital de Montecelo, ao Hospital do Salnés, aínda que sexa a costa de facer moitas horas de longa espera. É así? Sí. Pero me va a permitir una pequeña cosa al respecto de lo que hablaban las personas. Hay 3 elementos que casi todos lo han dicho y que yo creo que caracterizan la situación. Una es que la gente tiene una calidad en la atención muy buena y eso va vinculado al trabajo de los profesionales que superan pues, las deficiencias que tiene el sistema. Un segundo problema es la espera. Tenemos una lista de espera que intranquilizan, angustian y frustran a la gente. Y yo que soy médico quizás lo vea menos, ¿no? Pero claro, cuando uno se siente mal y tardan un año en hacerle la prueba, pues pasa miedo. Y en tercer lugar, un recurso falso como es el seguro privado. Están creciendo. Los seguros privados sanitarios es el único sector del seguro que está subiendo. ¿Y por qué? Por la deficiencia y el deterioro que aprecia la gente en la sanidad pública. Pero es una falsa salida, porque si uno lee la letra pequeña de los seguros privados, lo importante no lo cubren ni mucho menos. Y respondiendo a la pregunta, evidentemente el problema no es un problema de habilidad de la gestión, del gestor o del gerente, no es un problema, es un problema estructural el que soportamos en estos momentos que hacen que esto se reitere de forma continua. Por un lado tenemos unos recortes importantes en el número de camas, la administración siempre dice, no es un problema de camas, pues sí que es un problema de camas porque hay que meter en algún sitio a los enfermos que acuden a las urgencias, si no se nos acumulan ahí. En segundo lugar, la atención primaria ha sufrido un deterioro muy importante, a pesar de que mejoró muchísimo respecto a lo de años atrás. La atención primaria ha sufrido un deterioro y hace que las personas no acudan a la atención primaria en demanda de la gripe, pues todo el mundo sabe que, salvo que tenga una complicación importante respiratoria, pues se resuelve con aspirinas o ibuprofeno y un mucolítico, que es el agua casi siempre, ¿no? Pero la gente está angustiada y acude a las urgencias, ¿no? Porque falta información, porque la actividad de promoción y prevención que debería hacer el sector primario no lo puede hacer por falta de recursos, ¿no? También tenemos un sistema de urgencias extrahospitalario pues en la que la gente no confía, no porque los profesionales no sean de confianza, sino porque carece de los recursos necesarios para poder hacer una radiografía, un análisis, algo que le dé seguridad a las personas y no dice, vamos al hospital, que allí tienen de todo, ¿no? Y por último, pues ha habido un recorte en personal muy importante, ¿no? Y eso también condiciona, pues que tanto la primaria como la hospitalaria y las urgencias, pues tengan estos colapsos periódicos. ¿Monse Prado? A ver, a mí se me
Permite o moderador, quería empezar por unha cousa, non? Digo porque eu creo que é bon que nos este escoitando teña as cousas un pouco claras. Eu vou negar a maior e o señor Gómez pois non é un técnico. Eu non sei o que se dedica a decir profesionalmente o que el queira, pero que ele é un cargo do Partido Popular. E no momento en que é o xerente da área sanitaria Pontevedra Salnés, elexido directamente polo Partido Popular, polo goberno, representa ao goberno do Partido Popular, entonces eu creo que non se pode engañar a cidadanía dicindo que é un técnico é unha persoa que accede por oposición ou é contratada para unha función concreta. O dele é un cargo absolutamente político. Digo porque, bon, eu sou diputada do BNG, estou representando aquí unhas ideas e el representa o Partido Popular na súa faceta de dirixir a sanidade na área sanitaria Pontevedra Salnés. Creo que é bon que as cousas non se intenten parecer o que non é, non? Entón, indo xa ao tema das urxencias, non? A mí, como se me preocupa, é que precisamente o Partido Popular intenta instaurar un relato fraudulento, non? O relato de que as cousas son así porque non queda outro remedio e que dá igual quen estivera, pois que os picos de gripe son picos de gripe e iso é inevitable, non? Entonces, igual que os incendios apagan no inverno, as urxencias apáganse no verán. A que me refiro? Pois que non é posible, é dicir, todos sabemos que hai momentos en que a xente acude máis a urxencias. Por un lado, acude máis a urxencias porque a atención primaria, que teria que ser esa porta de entrada á atención sanitaria, pois está totalmente sendo o obxectivo número 1 do Partido Popular de deterioro. Desde o ano 2009, que volveu ao goberno da Xunta, o Partido Popular, con Núñez Feixóo á cabeza, foron 2.000 millóns de euros menos investidos en atención primaria, un 15% menos de recursos dos que había, profesionais a nivel xeral, pois 2.000 profesionais menos co cal, listas de espera en atención primaria, que hai uns anos era inconcebible, hoxe podemos ir a calquer centro de saúde onde se un pide cita para moitos dos médicos de cabeceira, pois hai para unha semana, para 15 días, e hoxe dicíame unha señora para dentro de 20 días. Despois, se temos tempo, entro en casos concretos, con nomes e apelidos de centros concretos, non? Entón, se iso é así, a xente está enferma, pois acude ás urxencias, non? Entón, hai un problema de por que a xente acude, entón, de chegada, que é resoluble con recursos, con medios, apostando efectivamente pola atención primaria que non está facendo o Partido Popular, e logo é de drenaxe dos que chegan. Entón, con uns cadros de persoal baixo mínimos, en canto hai un pico, eses cadros de persoal quedan desbordados. Con dispositivos, chamémoslle camas ou outros sistemas pechados, por moito que insistan en dicir, están aí, ninguén os leva para a casa, pero non están operativos. Hai que chamar o persoal para que veña a abrilos e demais. Entón, hai un problema de que a xente chega máis porque hai picos e logo resulta que non das drenado porque os recursos non están operativos porque non se quere realmente apostar por unha auténtica sanidade pública en condicións e que realmente resolva, non? Entón, iremos falando ao longo do debate, pero non é unha cuestión técnica, unha cuestión de que, bueno, pois isto é así, é inamovible e é igual o que se faga, non. O que fan falta son recursos e persoal, e é precisamente do que máis carece a sanidade pública en este momento. Pois por alusións, gerente, temos por unha banda que sí é previsible, que sí se pode prever, que hai, ademais, unha merma, un deterioro importante da atención primaria, ambos os dous insisten en elo, e que, ademais, todo isto obedece a unha intención perversa do Partido Popular de ir privatizando a sanidade pública. Simplemente sinalar que, como técnico, que quería decir que, ademais de médico, o que decidín na miña vida profesional foi adicarme á xestión, dende hai moitos anos, e, naturalmente, levo sendo funcionario e xestionando en sanidade dende as transferencias con diversas, digamos, ámbitos de responsabilidade a nivel político, non? De todas formas, interesante no sentido, a discusión no sentido de que se fala moito de atención primaria. Se intenta trasladar a idea de unha merma clara de atención primaria, sin embargo está ben que poñamos encima da mesa datos para que a poboación poida facerse unha idea do que, bueno, significan as palabras e a realidade. Eu podo afirmar aquí que a atención primaria de Pontevedra Salnés atende, pois, 2.600.000 actos asistenciais no ano. Consultas, para entender. Exactamente. Todo o ámbito de persoal, enfermería, matronas, médicos de familia, pediatras, é dicir, é difícil trasladar á poboación que temos unha atención primaria ao borde do colapso e que sexa capaz de prestar este servicio. Non obstante, a atención primaria
pode pasar por unha serie de problemas. Eu acepto que é moi importante que a atención primaria poida ter un acceso a probas diagnósticas que permitan orientar a situación do paciente, é dicir, un pouco chegar ao diagnóstico e orientar o tratamento para ese paciente. En isto estamos traballando, pero traballando con orden. O orden quere decir que debe haber un protocolo de petición de probas para que non están, digamos, disponibles físicamente nun centro de saúde, pero non ten por que un médico de familia non poder pedir unha resonancia ou algunha outra proba, sempre que as condicións do seu paciente o requiran. E isto a Atención Primaria de Pontevedra vai empezar a facelo porque estamos ampliando, digamos, o catálogo de posible acceso a probas. Un segundo elemento da atención primaria, estoume centrando non tanto no recurso humano como organizativo, para ver que moitas críticas teñan que ver máis con unha organización e non estrictamente con recurso humano, que tamén o podemos falar. A atención primaria ten outra característica que cando ten un problema co seu paciente se lle debe brindar a posibilidad de acceder ao hospital, cando así o decida, nun tempo determinado, nun tempo rápido. Esa accesibilidade á consulta externa do hospital hai que axilizala. Para iso, eu suelo explicalo en que das grandes áreas de actividade que temos en sanidade, urxencias, hospitalización, cirurxía, témolas priorizadas, é dicir, o que fan os sistemas sanitarios non é tanto poder atender a todo o mundo ao mesmo tempo, senón atender aqueles máis prioritarios primeiro. Eso é garantía tamén de calidade. En todas as áreas temos esa priorización, excepto en atención primaria. É dicir, un facultativo de primaria que hoxe deriva un paciente, ten unha cita, e se o deriva dentro dunha semana ten unha cita para máis tarde. O problema é que dentro dunha semana pode ser unha sospeita de cáncer. Estaría ben ter un sistema que permitira que un volumen inmenso de derivación ao hospital se fixera de xeito ordenado. E para iso tamén temos a ferramenta. Agora mesmo contamos con procedementos de e-consulta a través de sistemas, digamos, de tecnoloxías da información, dunha historia clínica común que Galicia está ao frente nas diferentes comunidades autónomas, en que un médico de familia puidera contactar con un especialista, discutirse en presencia de especialista o caso e definir a prioridade para que un paciente puidera entrar nunha semana e outro puidera esperar sin demasiado problema 2 meses. Gerente, e os demais convidados en este Contrastes de hoxe, pensaban que no, verdad? 25 minutos, así, paca, rápidamente. Así que, primeira pausa publicitaria, de seguido voltamos en Contrastes, Canal Rías Baixas. Seguimos, Contrastes, segundo bloque deste debate de hoxe a propósito do estado da sanidade pública. Hoxe, lembrolles, estamos con José Ramón Gómez, gerente da EOXI Pontevedra Salnés, Carolina Iñarrea, responsable do Prosagal, bueno, dende hoxe Prosagap, unha reformulación, máis exactamente, dunha agrupación sindical e profesional sanitaria, Manuel Martil, doctor en primaria e, ademais, voceiro principal de SOS Sanidade Pública Galicia, e Monse Prado, deputada autonómica do Bloque Nacionalista Galego, e, ademais, fora traballadora precisamente do Complexo Hospitalario de Pontevedra. Así que, con 4 interlocutores de primeirísimo rango, estamos a falar deste estado da Sanidade Pública de Galicia. Arrancábamos cos picos da gripe, os colapsos en urgencias, as colas, si é previsible, non é previsible. Derivábamos, a propósito da atención primaria, o xerente daba unos datos a propósito do número de actos médicos, anotei, 2.600.000 actos médicos, consultas, para entendernos, na área Pontevedra Salnés, en atención primaria, e decía vostede que hai unha rede de atención que é mellorable e quere replicar sobre ese particular alguén que está precisamente na primeira liña, tamén Monse Prado. Insisto unha cousa, intervencións breves e debate aberto. Vostedes pódense interpelar, non é necesario que este moderador os leve da man, así que adiante. Bueno, pues recogiendo el guante de los datos,
Bueno, la atención primaria en Galicia, más de la mitad de los cupos tienen más de 1.500 cartillas. 1.250 es lo que marcan las organizaciones profesionales de primaria. Vostede ten unos 1.200, ¿no? Yo tengo 1.300 y pico. Digamos, soy relativamente privilegiado. El porcentaje de gasto sanitario que se destina a primaria en Galicia está en torno al 13,1 o 13,2. ¿Es mucho o poco? Pues es poco, porque la media del Estado está en torno al 15% y, en fin, el objetivo que se marcó el plan de mejora de atención primaria, que pactamos la administración con organizaciones sociales, era el 25%. O sea que estamos un 70% por debajo de los ratios de gasto de primaria, digamos, objetivables, ¿no? Y también ¿ha crecido o decrecido? Bueno, pues según nuestros datos, mientras el gasto hospitalario en estos años de crisis se mantuvo y creció un 3, un 4%, el gasto en primaria bajó un 22%. Y además de eso, este año, en los presupuestos de este año, de la comunidad autónoma, mientras el gasto de atención primaria crece un 4,5%, muy insuficiente para compensar estas graves deficiencias que tenemos, el gasto hospitalario crece lo doble, crece el 8,5%. Por tanto, hay datos que pueden servir para objetivar que la atención primaria se encuentra en una situación pues, de deterioro y de menoscabo respecto al conjunto de la sanidad. Y además, y por último, cuando llegó el gobierno actual, suprimió el plan de mejora de atención primaria. Eso supuso que casi 200 y pico plazas de médicos que estaban programadas desaparecieran, que casi un porcentaje, 80 y tantos, 800 y pico de enfermería y el 60% de la inversión prevista. Eso supuso que había previsto 66 nuevos centros de atención primaria y creo que hay 4 o 5 acabados. Monse Prado. Bueno, eu detrás dos datos que di o xerente, das estadísticas están as persoas, non? E as persoas que sufren por falta de atención. Digo porque falar de actos sanitarios en primaria, como, decir, bueno, pero non son suficientes. Non sei se 2 millóns ou o dato que vostede deu pode parecer moito pouco. A realidade é que non dá para atender as necesidades da poboación, non? Vostedes xogan continuamente, pois, con facer trampas, non? E falan de datos de atender prioridade 1, prioridade 2 e o resto das prioridades, os miles de persoas que están agardando, pois o autónomo que está de baixa un ano e que está perdendo a súa empresa e porque non o dan intervido e resulta que non pode pagarse unha intervención na privada, ou todas as persoas que levan meses agardando, sufrindo, ca angustia de non saber se están mal ou ben, porque tardan meses en ter esa primeira consulta para ver que pasa, e logo xa non falemos da segunda e do diagnóstico, non? E logo, pois, a realidade é que a primaria, como porta de entrada, tiña que ser unha medicina preventiva, non? Onde se atendera para que a xente non estivera enferma, a atender esa parte. É imposible, tal como vostedes teñen recortado persoal, é imposible atender a cronicidade, é imposible cando unha persoa pide cita e tardan 15 días ou demais, non? E logo, os datos son teimudos. Mira, vou poñer 2 exemplos. Pediatría en Cambados, pola tarde. No mes de novembro, hubo pediatra 6 ou 7 días, nada máis. Eso non é, non sei cantos, os 2 millóns de actos sanitarios, cantos son, pero a realidade é que todos as nais e pais que queren ir ao seu pediatra pola tarde en Cambados tuveron 6 ou 7 días. Centro de Saúde de Vilaxoán, consultorio, unha única profesional atendendo, está de baixa, resulta que non sustituían este profesional, resulta que hoxe foi o último día que tiveron a un profesional no que queda de mes. Non volven a ter profesional hasta despois das vacacións de Nadal. Persoas derivadas ao ambulatorio San Roque, colapsado, onde chaman e dinlle xa lle chamaremos cando haxa hueco porque non hai oco. Esa é a realidade. Entón, vostede diga, fale aquí de estadísticas, fale de millóns de datos sanitarios, a realidade é que a xente non está atendida. E a realidade é que está moito peor atendida que hai un ano e moito peor atendida que hai 2 anos. E iso non é por casualidade, é polas decisións que foi tomando o Partido Popular. Decisións de menos orzamento, 2.000 millóns de euros menos investidos en atención primaria, son moitos millóns menos. 15% menos de orzamento, 2.000 profesionais menos na sanidade pública do noso país. Entre tanto, a sanidade privada sí que vai aumentando. Aumenta camas,
vagas, aumenta dispositivos, non pechan no Bran, todas estas cuestións. Entón, é inversamente proporcional. Canto máis se deteriora a sanidade pública, máis en mellores condicións está a sanidade privada. E iso é froito de decisións políticas que vostedes están tomando, así de claro. Sí, claro. Mira, no tema, por poñer un simple exemplo do que comentaba a deputada, en Vilaxoán a situación se pode poñer claramente encima da mesa, é dicir, estamos falando dun concello como Vilagarcía, con un centro de saúde no centro da cidade e con un consultorio en Vilaxoán. Cal é exactamente a situación? A situación é que o consultorio de Vilaxoán cubre 1.300 tarxetas sanitarias, é dicir, 1.300 pacientes. Desos 1.300 pacientes que teñen tarxeta sanitaria en Vilaxoán, cantos teñen médico en Vilaxoán? 890. É dicir, xa 500 deses 1.300, en cifras redondas, pacientes, xa optan polo médico no centro grande. Por qué? Porque no centro pequecho non podes facer extracción, no centro pequecho non tes matrona, no centro de Vilaxoán non tes pediatra, é dicir, o servicio, porque a atención primaria que se defende é a atención primaria que se define como equipo multidisciplinar, non como médico aillado nun centro para dar servicio a un núcleo, que vale un servicio limitado, absolutamente limitado, porque unha exploración é automáticamente unha derivación ou unha receta, non moito máis, e cando o servicio completo se lle dá nun centro grande, moito máis dotado e máis equipado. E outro dato importante, se ti miras Vilagarcía ten parroquias a máis distancia de Vilaxoán e con máis poboación e que se desplazan ao centro grande. Entonces, outro feito da nosa atención primaria é o feito da enorme dispersión, que é certo que a atención primaria é preto, pero moitas veces para 26 concellos que temos na EOXI, temos, digamos que, sostener 45 dispositivos asistenciais, é dicir, de alguna maneira, bueno, a poboación ten que entender, ten que haber unha reflexión, e será un pouco por donde nos guía a poboación, que un uso racional do recurso supón, pois, bueno, un centro onde os profesionais de verdade se poidan configurar como equipo e non apostar por unha vía da atención primaria con médicos aillados do equipo e da evolución. Supoño que hai réplicas breves, por favor, que teño que introducir o tema da lei de saúde, que supoño que tamén ten moito que ver. Da intervención do xerente, eu deduzco dúas cuestións. A primeira, que están engañando os veciños e veciñas de Vilaxoán, porque teñen a valentía, entonces, de decirlle que van a eliminar ese consultorio. Que van a eliminalo, teñan a valentía de decilo, porque a cuestión é igualar a todos a baixa, non? Como hai outras parroquias que están máis alonxados, entonces unha parroquia, que non é unha parroquia, a Vila de Vilaxoán, que ten un servizo que atende fundamentalmente a xente maior, que pode ir andando, que ten ali cerca pois o seu ATS e o seu facultativo, que evidentemente debería mellorarse ese consultorio, pero na vez de melloralo, vostedes justifican que vayan ao único centro de saúde que hai en Vilagarcía, masificado, con problemas de todo tipo, que vostedes se negan a construir outro centro de saúde que se leva demandando desde hai un montón de anos, resulta que como solución é masificalo máis derivando a esas 1.300 cartillas que hai en Vilaxoán e que vostedes, lonxe de dar a cara diante dos veciños, porque podían dar a cara e dicir, mira, este modelo non é o que nos queremos que vostedes vayan a un sitio onde haxa todo tipo de servizos. E que o exemplo, permíteme, é o exemplo do que están facendo que a sanidade, concentrar os servizos, sí, é que é o claro exemplo do que están facendo, concentrar os servizos onde haxa de todo alonxalo da poboación. Resulta que en Vilaxoán hai, sobre todo, xente maior que demanda que ese servizo que o necesitan, que lle é funcional e que, de logo, lle evita que teña que pagar o taxi, que as súas pensións baixas para ir ao ambulatorio, que é toda unha serie de cuestións. E vostedes, lonxe de reforzar ese acercamento á poboación, o que di vostede que eso non sirve, o que hai que concentrar, ainda que sea en un centro como é o ambulatorio San Roque, masificado e con todo tipo de problemas. Un claro exemplo de cal é a aposta do Partido Popular en sanidade, eu é que o vexo clarísimo. A cara cos cidadáns, a DEI, eu no primeiro día que pretenderon, bueno, pois unha manifestación en Salnés, me desplacei na mañá, eu estiven con 4 representantes. Eu, ademais, non defendo, eso é, digamos, unha decisión a outro nivel, a concentración. O que defendo é a filosofía da atención primaria. Aquí temos un técnico que é un facultativo da atención primaria que poderá comentar se
a filosofía desde alma ata, alá polo ano 78, cal é a filosofía da atención primaria. É dicir, o feito de traballar de maneira aillada resta capacidade aos profesionais, non hai outros temas por detrás. E, ademais, moitos cidadáns prefieren uns servicios completos que non ter que acudir a determinados dispositivos. É só unha cuestión máis. No tema da pediatría, outro dos problemas que temos e que ademais é de sistema nacional, non se pode achacar a xestión de Galicia, é a disponibilidade de profesionais. É dicir, en atención primaria, a crítica que se intenta facer moitas veces é que por un criterio económico non hai cobertura, etc., nos, nas listas de contratación, eu xa tive en reunión con todos os facultativos da lista de contratación para fidelizalos a EOXI de Pontevedra, cambiar as súas dinámicas, digamos, as oportunidades de contratación, bueno, é relativo. Nós, se quixéramos cubrir todas as ausencias de atención primaria, vacacións, baixas, congresos, etc., precisaríamos 16.000 días de cobertura desos profesionais. Capacidade que non temos, non por unha cuestión económica, senón porque simplemente non hai médicos de familia que permitan cubrir todo ese tema. E en pediatría, que tamén é unha reflexión a que hai que chegar en algún momento, temos unha pediatría que denominamos itinerante, é dicir, parece difícil de xustificar que un pediatra se teña que estar desplazando entre diferentes puntos, tanto que os cidadáns, as nais dos nenos que enferman un luns ou un martes ou calquer día, teña que mirar unha especie de calendario para ver onde ten o pediatra, cando o que debera é estar ubicado en determinado lugar e accesible para o cidadán. O tema das isocronas e do tempo é moi importante, é dicir, non se pode lanzar á poboación unha idea de que pretendemos unha atención primaria a horas do lugar de residencia. A atención primaria sigue cumplindo co criterio de proximidade á poboación. Hai dúas intervencións pedidas, eu insisto, unha vez máis, por favor, intervencións moito máis breves, senón non imos avanzar, e hai moitos temas aínda pendentes, por favor. Bueno, dado que hacer referencia a mi condición de médico de primaria, yo creo que la primaria, el objetivo fundamental es acercar el servicio, la atención, al lugar más cercano al paciente. Por tanto, a mí me parece que el argumento de que necesitamos concentrar los médicos, las enfermeras y los pediatras de atención primaria en un sitio, pues genera un problema de desigualdad y genera un problema de accesibilidad de la población a los recursos. Y la primaria no tiene por qué tener una gran cantidad de tecnología, lo que sí tiene que tener es el acceso a las pruebas diagnósticas, pero la proximidad tiene que ser personal. Yo trabajo en el centro de salud de Seiso y estoy encantado porque trabajamos 6 profesionales, 2 médicos, 2 enfermeras, un auxiliar y un administrativo. Y damos cobertura magnífica a toda la población. Si hay algún problema, pues lo derivamos a donde haga falta. Gracias a instrumentos que han mejorado muchísimo, como la historia clínica, etcétera, podemos tener acceso a información y a diagnóstico que antes era complicado. Por tanto, el problema de que hay que, digamos, reducir recursos o acomodar recursos porque no tenemos, caray, es que el problema que tenemos es que la primaria está siendo recortada de una manera brutal y lo que tiene que hacer la administración no es repartir miseria, sino priorizar la primaria. Antes decía, si tenemos un 13% y el objetivo es el 25%, queda mucho trecho. Antes de decirle a la gente, fastidíese porque no tenemos recursos, ¿no? Carolina. Pequeñas introducciones y una de ellas es efectivamente el plan de mejora que antes nombraba el compañero, es algo que vuelven los profesionales a llamar y a pedirle al gerente. Necesitan un plan de mejora para atención primaria, un plan que esté en contacto con el profesional y que realmente les diga las necesidades que tienen para tener esa cobertura que demandan. Después, bueno, no estoy completamente de acuerdo con el gerente en lo que es la cobertura. La cobertura, bueno, él lo sabe, se lo he dicho en varias ocasiones, está producida por el maltrato que sufren los profesionales. El maltrato, cuando digo maltrato me refiero...
más que salarial ya es las condiciones que tienen. Esas condiciones que son, bueno, hoy, a día de hoy, me consta, y lo sé, que hay pediatras que están ganando como cuando eran residentes. Y cuando digo esto es porque no tienen vacaciones, no tienen sus LDs, están en contratos de acúmulos sin derecho a nada, con unas condiciones pésimas. Y es verdad lo que dicen, no hay pediatras porque no se cuidan los que hay. Y hay una fuga de profesionales inmensa. ¿Portugal? Inmensa. Portugal y más lejos que Portugal. No solo se quedan en Portugal, sino que se van desde Alemania, se están yendo a todos los países, a Inglaterra. La primaria carece, indudablemente. A día de hoy se sabe, no cubren las bajas no están cubiertas. Los centros que tienen en este momento, el otro día me llamaban de Marín, que había los profesionales de tarde, hay 2 bajas sin cubrir. Se deriva todo al PAC. El PAC no puede asumir. Hablamos de centros nuevos de primaria, centros que no están dotados con los equipos que deberían de estar. Cuando se construye voy a hablar coloquialmente, cuando se construye un centro de salud, antes hay un plan funcional que se ve la necesidad de la población. En ese plan, indudablemente, estaba estipulado y estaba dado, por ejemplo, algo tan sencillo como es el servicio de rayos, que ayudaría a las peticiones de los facultativos, ayudaría a intentar solventar la afluencia a urgencias y que los profesionales de los PACs, de los puntos de atención continuada, pues pudiesen solicitar una placa. Pero ¿qué pasa en aquellos centros que también hay servicios de rayos en la actualidad, pero que tampoco dan la solvencia ni decir esa demanda de afluencia en los servicios de urgencias? Está, por ejemplo, Virgen Peregrina, que como todos sabemos, tiene una dotación de rayos, pero no tiene radiólogos. Entonces, ¿de qué vale que hagan una placa si luego tampoco se informan? No hay profesionales porque no se les ofrece un contrato digno. Se han fugado muchos, y yo se lo he transmitido, tanto médicos de familia, se han ido a otras provincias, otras autonomías que le ofrecen una contratación mayor y así está la primaria olvidada, esa primaria que realmente es la puerta de entrada al profesional, con esas esperas de 3 semanas cuando un paciente acude a un médico para pedir ayuda. Indudablemente, si yo pido cita y tengo cita en 3 semanas con Manolo, pues me voy a urgencias porque no puedo esperar. Entonces, es así de simple. Interpreto que o debate vai continuar, vostedes teñen pendidas varias peticións para alusións, insisto, está aberto, poden interrumpirse, pero vou engadir algo que supoño ten que ver no senso de que é algo así como a lei marco, non? Porque o proxecto de saúde de Galicia, de algún xeito, establece e regula as regras de xogo, poderíamos decir, e prioriza a maior crítica que se fai precisamente desde partidos políticos como o BNG, ou colectivos como SOS, Sanidade Pública Galicia, ou organizacións como Prosagale, que precisamente esa lei de saúde de Galicia é algo así como a cabeza da ponte para o desembarco, digamos, en unha maior privatización da sanidade pública. Sobre ese proxecto de lei de saúde, ademais, hai algún aspecto moi concreto no ámbito que estamos a falar, Pontevedra-Salnés, que é a redistribución, digamos, ou recatalogación, por chamarlle así, dos chamados distritos, e que vai pasar co Hospital Comarcal de Salnés e a súa relación co Hospital de Montecelo ou co Gran Montecelo. Sobre este asunto, concretamente, a miña compañeira Marta Landeira falaba hai 2 semanas co propio conselleiro de Sanidade aquí en Canal Rías Baixas, no programa Falemos. Imos lembrar, por favor, compañeiros, ese momento no que falaba o conselleiro dos distritos Pontevedra-Salnés. Na área de salud de Pontevedra-Salnés hai 2 distritos, habrá 2 distritos, un Pontevedra e outro Salnés. Os 2 están blindados por lei, teñen que existir porque están na lei. Que teñen en Pontevedra? Neste momento teñen Hospital Provincial e Montecelo, con centros de saúde ao redor. E esa teñen que estar coordinados. E outro distrito desta área é o Hospital do Salnés, con os centros de saúde do entorno. Por lo tanto, a mesma categoría
que ten o Hospital de Pontevedra, Montecelo e Provincial, o ten o de Salnés. Esta era a explicación que daba o Conselleiro de Sanidade para atallar, digamos, as mostras de protesta que, ademais, producíronse xa con manifestacións e concentracións aquí na comarca do Salnés, con concellos moi sensibilizados, como Vilagarcía, Cambados, entre outros. Ligando co que estábamos a falar anteriormente, entendo, Monse Prado, que se a Lei de Saúde, o proxecto de Lei de Saúde é tan pernicioso como, por exemplo, valorades vos, estaríamos en un escenario aínda peor de cara ao futuro, por exemplo, no que atinxe a atención primaria, non? É evidente, só unha cuestión respecto da falta de profesionais. Onte aprobaba os orzamentos da Xunta, aprobaba o Partido Popular en solitario, da Xunta para o ano 2018. O BNG presentou unha emenda para aumentar recursos para plazas MIR e EIR. E o Partido Popular votou en contra. Entonces, non hai profesionais, pero tampouco queremos facer nada para aumentalos, para poder xustificar, como non teño profesionais, non podo sustituir, e como non podo sustituir, este é o que hai e tenemos que aguantarnos. Entonces, digo, para poñer as cousas no seu sitio, non? E o xeito de fidelizar profesionais, eu coincido co que se estaba dicindo, é tratando os profesionais, pois, como hai que tratalos, con salarios e condicións laborais dignas, non andando con eles dun lado para outro, ofrecéndolle, pois, unhas condicións que lle permitan, pois, desenvolver un proxecto de vida e non pasarse anos, pois, sendo temporais, sin saber que vai pasar con eles e, bueno, pues, obrigándose a coller a maleta igual que outros moitos profesionais, non? Entón, xa indo a modificación da lei de saúde. Bueno, a preocupación do BNG é que, bueno, non é un feito aillado, non? Porque se fora unha modificación pois dunha lei de saúde do ano 2008, que é o que intenta tamén ese relato do Partido Popular, que é unha simple modificación, queren levar ao termo de que é unha cuestión terminolóxica, cambiar área por distrito, pois, bueno, non estaríamos excesivamente preocupados, pero a realidade é que un paso máis nesa folla de ruta que ten o Partido Popular, que é convertir a sanidade pública en nicho de negocio para a sanidade privada. E para iso leva dado pasos pois xa anteriores, pero desde o ano 2009. Non? No ano 2013 aprobaron a Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias, non? Que é os tempos nos cales un doente pois, pode estar agardando na sanidade pública para que se lle dea unha prestación, para ter unha consulta, para que se lle interveña e demais. Aprobaron unha lei, tamén en solitario, onde, sin poñer máis recursos, sin poñer máis persoal, saben que eses tempos é imposible de cumprirlos na sanidade pública. 60 días para consulta ou 45 para intervención quirúrxica, saben que é imposible. Entón, esa lei, o que pretende o Partido Popular, pretendeu e fixo, foi convertir, que sea legal, derivar recursos e cartos á sanidade privada. Eso é o que é a lei. Entón, modificación da Lei de Saúde. Coincide no tempo, primeiro, con reunión de Núñez Feixóo coa patronal da privada, onde a privada está pedindo, pois, no caso de Galicia, 88 millóns de euros para facer un plan de choque e baixar a listas de espera na sanidade privada. Coincide no tempo con esta modificación e coincide no tempo con que o Consello da Xunta pois aproba o regulamento que desenvolve esa Lei de Saúde, co cal é xa o rango normativo onde legalmente se derivan as persoas que están agardando a sanidade privada. Onte viña no medio de comunicación pois que non solamente fan eso, sino que se están derivando profesionais para que vayan a facer intervencións en centros privados, ca teoría de que sale máis barato pois solamente mandar os profesionais e solamente pagarlle polo centro privado. É dicir, é unha folla de ruta onde o Partido Popular ten clarísimo que o seu obxectivo non é que a sanidade privada pois sexa complementaria de algunhas cuestións onde non poida chegar a pública, sino que quere poñela xa non en igualdade de condicións, sino incluso con unha situación de prevalencia, onde os cartos públicos, os impostos dos galegos e das galegas, págase a sanidade privada. Non é solamente que haxa unha sanidade privada e que aí poida ir quen a poida pagar, sino que o que están é capitalizando a sanidade privada, os centros privados, é a costa dos impostos dos galegos e das galegas. E remato dicindo, non é casualidade que se imos por calquera estrada vexamos cantidade de anuncios a respecto de como aumentan os seguros sanitarios ou os anuncios intentando captar clientes para a sanidade privada, en moitos casos pagado con recursos públicos. E estes días estamos tendo a información de que hai centros privados, pois, por exemplo, en Vigo, onde está aumentando, facendo obras para aumentar as camas na UCI, ou un centro moi coñecido de Santiago, onde está aumentando pois, tamén camas para a UCI. En Galiza, os salarios e a situación económica do país non dá para que haxa miles de persoas que vayan poñerse a pagar sanidade privada, sino que saben perfectamente que vai haber unha inxente derivación de recursos públicos hacia eses centros privados. E entonces o que está facendo o Partido Popular é favorecendo o negocio das empresas privadas que a saúde dos galegos
galegos e das galegas. Ben, en canto volvamos da última pausa publicitaria, entremos no terceiro e último bloque de contrastes, darei a palabra a ambos os dous para que tamén fagan a súa valoración dos riscos que entraña ou non o proxecto de lei de saúde, e finalmente será José Ramón Gómez o que teña que defender o proxecto de lei que evidentemente incide no miolo do que estamos a falar hoxe, o estado da sanidade pública en Galicia. Ata agora mesmo. Entramos, decía, no último bloque de contrastes hoxe falando do estado da sanidade pública con José Ramón Gómez, Carolina Iñarrea, Monse Prado e Manuel Martín. Estábamos a introducir o asunto da influenza posible que terá o proxecto de lei de saúde de Galicia en canto aos riscos para o mantenimento do estado actual ou da mellora da sanidade pública. E, polo tanto, o risco de que a desviación de pacientes cara á sanidade privada sexa aínda maior. Era precisamente parte o fuste da argumentación que realizaba Monse Prado antes da pausa publicitaria. Imos incorporar neste punto precisamente as valoracións de ambos os dous, Manuel Martín, Carolina Iñarrea, sobre este particular, e logo intentamos avanzar en outros aspectos que ainda quedan deste debate de hoxe. Bueno, pues intentando seguir las normas de ser conciso y, y no liarme mucho, va a perder profundidad o matices, pero ¿cuáles son los 4 elementos que a mi entender son los más perjudiciales del cambio de la Ley Galega de Saúde? Por un lado, un recorte de los hospitales comarcales y una recentralización de algunos de los servicios que prestaban. Esto supone alejar a la ciudadanía más rural, más alejada, más mayor, de la atención hospitalaria. En segundo lugar, mantiene y perpetúa los EOSIS, estructuras de gestión integrada, que han supuesto que los centros de salud, los centros de atención primaria, hayan sido absorbidos por las gerencias de los hospitales. Eso ha supuesto una merma aún mayor de los recursos porque el poder de las gerencias, el poder de los jefes de servicio es muy superior al poder de los coordinadores de atención primaria. Por tanto, pierde la atención primaria y lo hemos objetivado. Tercero, crean chiringuitos en contra de los dictados de Montoro, el ministro, que dice que hay que acabar con estas administraciones paralelas, estos instrumentos de gestión paralela. Los chiringuitos lo que va a permitir es laboralizar al personal, porque el modelo estatutario pues parece que no es del agrado y quieren laboralizar para someter al personal a condiciones más precarias. Y por último, supone la privatización de la investigación, del desarrollo y de la innovación, que es, digamos, la parte más importante, con más proyección futura de nuestra sanidad. Y en estos momentos, a través de la Agencia Gallega de Investigación y tal, ¿qué va a ocurrir? Pues que los servicios que ya están penetrados por el sistema privado, las fundaciones hospitalarias, el clúster de Galicia, la Fundación Caetor y tal, en donde está la industria, las multinacionales, los laboratorios farmacéuticos, que van a utilizar el dinero público, que van a utilizar los recursos hospitalarios, las camas, el aparataje para hacer diagnósticos y, sobre todo, los usuarios, lo van a utilizar para desarrollar sus innovaciones, sus experimentos. Si sale bien, el experimento lo va a patentar la industria privada, y si sale mal, nos lo comemos con crudo y con patatas a través de los gastos sanitarios, ¿no? Es decir, creo que es un modelo tremendamente complejo y, si queremos, podemos entrar en más detalles. Carolina. Bueno, estoy completamente de acuerdo. Nosotros ya nos hemos manifestado el día 18 de noviembre en contra de esta ley que consideramos que atenta indudablemente y no protege, nivela ni al profesional ni a la ciudadanía en general. Bueno, hay una serie de artículos que estamos verdaderamente en contra de ellos, al margen de ya de por sí la ley, y que nos asustan como profesionales. Bueno, el artículo 23 en este caso, por ejemplo, habla de la participación
participación de diversas entidades representativas de los intereses económicos. Consideramos que la sanidad nunca debe de tener ningún tipo de beneficio económico, para nada. Después, bueno, habla también en su artículo 115 de la libre designación de profesionales, algo alarmante. Algo realmente alarmante, porque aunque se está dando ya que hay una libre designación de puestos como son las jefaturas de servicio, nunca esto debería de servir para contratar a profesionales. La libre designación en la sanidad pública, bueno, no debería, o sea, no existe en este momento. Luego también habla en su artículo 116 de los itinerarios, de los itinerantes profesionales, algo que también, bueno, pues como bien decía antes José Ramón, el gerente, ya hay en este momento itinerantes que son los pediatras. Nos parece alarmante que puedan seguir contemplando este particular nombre, y luego, bueno, la gran olvidada vuelve a ser en esta ley la atención primaria. O sea, vuelve a ser una vez más olvidada. Luego, bueno, habla también en su artículo 131 de la red de tendentes que favorece al sector sanitario, habla de los desarrollos económicos de Galicia, bueno, algo que nos asusta, algo que vemos que indudablemente no va a traer nada bueno para el profesional y para la ciudadanía tampoco. Por que defende vostede, supoño que será así, o proxecto de lei de saúde de Galicia, señor Gómez? Se me permites que me... Sí, un claro. pouco das intervencións anteriores respecto á atención primaria, porque, bueno, decíamos ao principio que levo 10 meses aquí, entón, algunha medida estamos empezando a tomar, sempre de acordo cos profesionais, e unha delas é o feito de que as vacantes que se van producindo, por xubilación, etc., se van a cubrir ao 100%. Aquí tamén se comentou as condicións, digamos, de contratación, máis que retributivas, pero da relación do vínculo coa administración, son conscientes que teñen que mellorar. Nos estamos facendo un plantexamento despois dun primeiro contacto cos profesionais das listas de contratación para manter unha vinculación moito máis duradeira no tempo, é dicir, garantirlle, por exemplo, cousa que xa lle adiantamos, unha vinculación de todo un ano 2018 a eses profesionais, o cual xera pois unha estabilidade e, de alguna maneira, fidelizar os profesionais, entre eles os médicos de familia que rematen a súa formación en Pontevedra, para que, de alguna maneira, presten os servizos na área. Outro tema que se tocou é a formación MIR. A formación MIR, claro, nos en España, o noso Sistema Nacional de Saúde ten unha característica importante que é unha moi axeitada formación MIR. É dicir, nos garante a saída de profesionais. Pero eso supón unha serie de condicións que fan que, de un xeito inmediato, de hoxe para mañá, multiplicar a formación MIR sexa prácticamente imposible. É dicir, hai que coñecer que detrás da formación MIR hai unidades acreditadas, hai profesionais que teñen que estar acreditados para garantir eses resultados. Por tanto, é un problema de sistema nacional que se está abordando en Consello Interterritorial e coordinado entre as diferentes comunidades autónomas. No tema da Lei de Garantías, que tamén me tocou, e a continuación falamos da modificación da Lei de Saúde, no tema de garantías, digamos que tampouco é un cambio tan radical, no sentido de que a sanidade ven xestionando os procesos oncolóxicos e determinados tipos de procesos de pacientes, o que denominamos nós no ámbito cirúrxico a prioridade 1, que como norma moi xeral en contra do que se dixo, esa prestación de servizos tende a garantirse completamente no sistema público de saúde. E concretamente en Pontevedra Salnés, o concertado se comporta exactamente como complemento, porque o que se remiten son procedimentos menos complexos e para cumplir unha serie de obxectivos de prioridade asistencial e clínica. Despois, no tema da modificación da Lei da Saúde, se comentou tamén o da EOXI. A EOXI é algo que xa naceu como concepto a primeiros dos anos 2000 e que se basa un pouco nunha visión do sistema sanitario máis integral, é dicir, non é que primaria quede atrás. Como sempre as cousas se poden facer ben ou mal, pero a filosofía é
unha integración e garantir unha continuidade para o paciente entre a atención primaria e hospitalaria. E a lei, a modificación da lei, o que nos di, como sinalaba o conselleiro, é que teremos un distrito sanitario en Pontevedra que integra todos os recursos de todo tipo da atención primaria, da atención hospitalaria e sociosanitaria. Teremos outro distrito sanitario no ámbito do Salnés que integra esos mesmos 3 recursos e ambos os dous se integran nunha área ao frente da cual está un equipo directivo que, de alguna maneira, pretende garantir esa prestación de servizos e esa continuidade asistencial. Por certo, seguiremos dependendo de Santiago de Compostela, do CHUS? Sí, podémolo tocar a continuación. Digamos, despois, trasladar un pouco a poboación ideas como peche, convertir Salnés nun simple ambulatorio, etc. A ver, de algún xeito é difícil que alguén poida interpretar que despois de importantes inversións públicas, e importantes inversións públicas son máis de 11 millóns de euros no Hospital do Salnés, con áreas completamente novas, que un pasea polas distintas infraestructuras de Galicia e o nivel do Salnés está ao máis alto nivel, e inversións previstas de 140 millóns para o ámbito de Pontevedra, bueno, é difícil de vender a idea de que eso se poida pois ou abandonar a favor da privatización, etc. E falando de privatización, o que deberamos dar tamén é datos, e os datos siguen sendo, digamos, un pouco tercos, no sentido de que, polo menos neste OXI, que os datos si os manexo, a inmensa maioría, cando digo inmensa maioría, quero decir por encima do 95 ou do 96% de toda a prestación de servizos sanitarios se fai no sistema público, a nivel económico, a nivel de volumen de actividade. É dicir, sinceramente, o papel de centros concertados sigue sendo, no ámbito da nosa EOXI, eu entendo que en todo Galicia, un papel complementario do sistema público para unha mellora de demoras, etc., en procedementos de escaso relieve. O Hospital do Salnés, permitídeme, conta con 23 especialidades médicas, conta con toda esa infraestructura que acabamos de decir, e unha cousa é que se poida poñer sobre a mesa determinadas dificultades de dotación de persoal, de mellorar un pouco determinada dotación de persoal, exemplo, a petición de celadores ou incremento de celadores, etc. E outro é poñer sobre a mesa que a modificación da lei está un pouco encamiñada, pouco menos que a pechar ese tipo de recurso, non? Entonces, bueno, un pouco hai que ser sensato nos plantexamentos, hai temas que, bueno, a xente pode defender, pero a realidade Espacio rápido para a réplica, señores. A ver, xa todos sabemos que o Partido Popular está en posesión da verdade e todo o mundo está equivocado, non? Porque esta modificación da Lei de Saúde ten unha contestación amplísima, por exemplo, na comarca do Salnés, onde nos estarán vendo moitas persoas, e non é por casualidade, non? Porque a xente xa está testando as decisións que foi tomando o Partido Popular, que consecuencias está tendo no hospital comarcal. E que a creación da EOXI e vostede, ao principio, fixo moito fincapé en que quedara claro que vostede era o xerente da área sanitaria Pontevedra ou Salnés. Que non é só de Pontevedra, digo porque pretenden vender de que vostede está aquí, pero hai un xerente ali, hai unha persoa ali subordinada, pero que as decisións é vostede. Sí, pero xocan moito con esa cuestión. E os veciños e veciñas da comarca de Salnés, dentro das que eu me atopo, vimos como un hospital que naceu dunha ILP, é dicir, froito do impulso dos veciños e veciñas, por debaixo das necesidades que tiña a poboación, que nunca contou nin con ratios de persoal, nin cos servizos necesarios, que hubo moito voluntarismo dos profesionais que empezaron ali, por moitos profesionais novos, con ganas, e que fixeron que dese voluntarismo un hospital que parecía que iba a dar en outra cousa, e que viron como, con as creacións das EOXIs, se perdeu capacidade de decisión, se perderon recursos, se perderon especialidades, por exemplo, cardioloxía, solamente vai un cardiólogo unhas horas solamente para atender os veciños de Vilanova e de Vilagarcía, que neuroloxía, de haber a tempo completo, solamente vai tamén un par de días, solamente para atender os pacientes
de Vilagarcía e de Vilanova, que se perdeu capacidade de decisión a nivel de farmacia, a nivel de pedidos, é dicir, a nivel de moitísimas cousas, e o que está quedando en unha carcasa, efectivamente, fixese unha ampliación tarde, mal e arrastro, ampliación prometida no ano 2009 e que se está rematando no ano 2017, digo para ser xustos, non? E que non está sendo dotada do persoal necesario para esa ampliación, que sigue sin ter UCI, que unha terceira planta que sería necesario que estuvera aberta a tempo completo e está aberta uns cuantos meses no ano, que, por exemplo, unha falta de persoal espectacular no Hospital do Salnés, e vostede o sabe, mencionou os celadores, é indignante a situación, a carga de traballo que teñen os celadores, e vostedes non queren ampliar eso, ou que nunha segunda planta, pois este domingo había 2 auxiliares e 3 ATS para atender a 37 persoas ingresadas na segunda planta, que ao remate da xornada eran 41, onde nunha primeira planta hai unha mezcla de doentes que non é normal, e entre tanto teñen a medio gas aberta en este momento, pero que en canto pase o pico volverán a pechar a terceira planta con unhas cuantas camas abertas, e como a xente xa sabe todo eso, pois non se fía do discurso que vostedes están dicindo de que non pasa nada, porque si ven que pasa, porque a perda de capacidade de decisión, de que non haxe xerencia, de que non haxe xerencia en atención primaria, todo eso, a xente ve que ten consecuencias no día a día, e ten consecuencias na calidade que reciben, a pesar do voluntarismo dos profesionais, que é moito. Eso, eu quero facer aquí un recoñecemento a que a sanidade pública ten un nivel de aceptación da poboación relativamente importante, e grazas ao voluntarismo e a entrega dos profesionais, non pola xestión nin polas apostas políticas do Partido Popular. Bueno, un pouco está claro que non temos a mesma perspectiva de visión, non? Porque o que sí é moi importante trasladarlle á poboación é que a venda, digamos, de unha zona con 75.000 habitantes, hai que ser consciente de que hospital se precisa. É perigoso vender un hospital prácticamente de calquer tamaño, de calquer tipo de especialidades, etc. Porque en sanidade hai un elemento moi importante, estamos xogando coa seguridade dos pacientes, e hai un límite que non se pode traspasar nin comprometer coa poboación, que é esa calidade da prestación dos servizos e ese servizo prestado con seguridade. A lei, por outro lado, se me permitides falar un pouco do ámbito de profesionais, porque tamén foi citado aquí. Brevemente, José Ramón, por favor. A lei un pouco o que pretende é achegar a prestación de servicios, non alonxalo, pero achegalo con unha filosofía de colaboración e non de un pouco de reto de desenvolvemento dun hospital comarcal frente ao hospital de referencia. Ten que ser unha prestación de colaboración. É un exemplo moi concreto, é un exemplo real. Os Salnés chegan profesionais perfectamente formados, entre eles algún profesional que se manexa moi ben na cirurxía oncolóxica, pero facer cirurxía oncolóxica no Salnés, determinado tipo de cirurxía oncolóxica, é comprometido. É por dúas cousas. Unha, porque ese profesional chega moi ben formado, pero se ese profesional fai unha intervención ao mes por tratarse de un proceso específico que para 75.000 habitantes non é capaz de manter a habilidade e digamos, a habilitación para realizar ese procedimento. Pero se co paciente diagnosticado en Salnés, porque aquí hai equipamento, aparataxe, etcétera, dun hospital que son 225.000 habitantes, se desplaza o profesional pode seguir mantendo esa habilitación, atender o seu paciente no hospital de referencia e poder seguilo no hospital comarcal, e viceversa. E iso, desde o punto de vista dos traballadores, é bo, é malo ou é un risco? Vamos a ver, yo creo que es evidente que el que exista un volumen de población ajustado a las características de la demanda, permite que yo prefiero que me opere un señor que ha hecho 500 operaciones al año de lo que me van a operar a mí, a un señor que va a hacer 150.
pero hay instrumentos para modificar ese tema y que no va vinculado a quito el servicio del hospital, porque de esa manera garantizo la atención. Manolo, pero en ningún momento he dicho retirar nada pero del Salnés. El asunto es que aquí, otra cosa que me preocupa, vamos a ver, el área sanitaria de Pontevedra, de acuerdo a ese argumento, 300.000 personas que tenían como referencia al Hospital de Vigo, cercano, accesible, barato en cuanto a llegar, se tienen que desplazar a Santiago para que el Hospital de Santiago, que tiene un montón de camas, pero 400.000 personas de área sanitaria, sus profesionales puedan desarrollar esas habilidades, en vez de haber mantenido Vigo y transformado el Hospital de Santiago en otra cosa distinta. Ahí la presión política de los jefes de servicio y de los administradores evidentemente tiene una... Y también una pregunta que yo me hago, es decir, ¿se va a quedar el Hospital de Santiago, del Salnés como referencia va a tener el Hospital de Vigo, perdón, de Pontevedra, o lo van a mandar al Hospital de Santiago? Sí. Y por último, otra referencia al tema de los datos. Es verdad que Pontevedra es el área sanitaria que menos privatización tiene en cuanto a los recursos, pero es que estamos hablando de que el 49,7, es decir, el 50% del gasto sanitario autonómico de Galicia se va al sector privado. Farmacia hospitalaria, farmacia pero Manolo, vamos a fabricar nosotros nuestros medicamentos. Y por último, y derivaciones al sector privado, a través de los centros concertados. El aumento del gasto en centros concertados ha sido del 42%. Perdón, les tengo que interrumpir, quedan 5 minutos, 5 minutos, y no hay manera de colocar Gran Montecelo, y había que falar de Gran Montecelo. Non, necesito unha resposta nada máis, gerente. A pregunta concreta, os pacientes de Salnés dependerán de Pontevedra ou todos Salnés e Pontevedra seguiremos dependendo de Santiago? Os pacientes do Salnés dependerán de Pontevedra para determinados procedementos, porque hai determinados outros, cirurxía cardíaca, etcétera, que non está presente tampouco en Pontevedra, nin é adecuado que o este, que dependerá dun terceiro nivel. E ese terceiro nivel será Santiago de Compostela. E cando haxa Gran Montecelo, teremos que ir a Santiago? Sí, sí. Ainda é dicir, houbo, bueno, eu como presidente do Colexio de Médicos, é dicir, a neurocirurxía, a cirurxía cardíaca, é que 300.000 habitantes, 308.000, que dentro duns anos van a ser menos, non, de un punto de vista de planificación, e Manolo dixo moi ben, é dicir, el prefere que o interveña alguén que capacitade con volumen, ese volumen é clave, e ese volumen en 300.000 habitantes, en 280.000, non dá para determinadas especialidades de alto nivel e de alta complexidade, que dependeremos sempre de outro. Saltándome el criterio de que non me gusta interrumpir, vamos a ver, el criterio por el que se trasladaron 300.000 personas del área de Vigo al área de Santiago para estas especialidades de referencia, fue que había un problema porque como estaban construyendo el hospital y había unas listas de espera, la señora Rocío Mosquera, de aquella consellera de Sanidades, dijo que era algo provisional. Había que echarle contenido era provisional. ¿Y por qué perjudica eso a la población de Pontevedra? Porque Vigo está muy cerquita y Santiago está muy lejos. Y aquí tiene la mala o buena costumbre de acompañar a las personas que están enfermas. Y por tanto hay un sobrecoste, un esfuerzo económico que tienen que pernoctar, etcétera, etcétera, a la ciudadanía de Pontevedra. Por tanto, yo creo que aquí la ciudadanía de Pontevedra ha perdido. ¿Y cuál es el objetivo? El objetivo es simplemente potenciar el Hospital de Santiago para que darle esos pacientes que necesitaba. Perdón, Carolina, sí, te has pedido la palabra. Muy brevemente, Monse, imos rematar creo que con José Ramón, porque estamos no límite do tempo. Dous minutos. A la pregunta que tú hacías, que era si era un risco esto de los profesionales itinerantes, indudablemente que es un risco que nos jugamos, que empiecen y nos vendan que es porque esas habilidades no pueden perderse y que después eso valga para mover al resto. En cuanto a lo que sería un argumento para a mobilidade. Pero itinerario profesional non ten ese concepto, era algo que quería aclarar, o que pase que consumo eu demasiado tempo. Itinerario non é itinerante no profesional, é un profesional como un médico de urxencias
ou un médico do 061 actualmente condenado a traballar no 061. Abrir a vía para que ese médico poida traballar no PAC de primaria en urxencias do hospital. Inda que sexa o chefe. Vale, perdón. Deixe que fale. Diga. Y luego, nada, por Dios. Y luego necesitábamos también saber otros datos para que nos justifiquen esas derivaciones, cuánta realidad hay en todo eso. O sea, aquí no hay, por ejemplo, cirugía pediátrica, ¿no? No hay una UCI pediátrica. ¿Qué necesidad no tiene Pontevedra, por ejemplo, de tener una UCI pediátrica? Porque somos el centro de referencia del Salnés también y no tenemos una UCI pediátrica. Entonces, o una cirugía pediátrica, por ejemplo. Para eso necesitamos saber los datos reales que no nos dan de cuántas derivaciones hay, por ejemplo, de nuestros niños a Santiago a operarse. ¿Por qué aquí no tenemos cirujanos pediátricos? ¿Por qué nos tienen que derivar? Esta es la pregunta que dejo en el aire o que debería de contestar con datos. ¿Por qué nos derivan, pues eso, para un tratamiento oncológico, pues a Vigo, que está saturadísimo? Porque es verdad, el Gran Montecelo es una pregunta que debería hacerse de necesidad, porque el número de camas no va a ser suficiente, nos van a vender un número que va a ser insuficiente. Hemos perdido desde el 2002 al 2015, y son datos reales, 64 camas en Pontevedra, o sea que lo que van a hacer, que son, creo que eran 736 camas, creo que un número así, 20 camas, pues menos aún de lo que yo creía, o sea, de lo que bueno, pues 720 camas es que es mucho menos de lo que teníamos, de lo que teníamos en el 2002, y son datos que están ahí, o sea, que no es que yo lo invente, son datos que hay profesionales, hay menos camas, hay menos. Entonces el Gran Montecelo debería de cubrir las necesidades reales que tiene la población, unas necesidades que son necesarias e alarmantes. Dúas últimas intervencións, estamos fora de tempo, me estou xogando o posto de traballo, así que, por favor, Monse Prado e José Ramón Gómez, brevísimamente. Moi breve. Se non saco a tixega, O Partido Popular é un especialista en intentar revestir de decisións técnicas o que é pura escolla ideolóxica. A súa escolla ideolóxica é ir en ese camiño da concentración para facilitar ese negocio, non? E a mí gustaríame solamente decir unha cuestión, porque insiste moito no argumento que está facendo o xerente, non? De que, claro, calquera quere que o atenda un profesional con moitísima experiencia. Eu non vou ser aquí quen diga que hai determinadas cuestións que necesitan esa especialización, pero estamos falando de neuroloxía, de pediatría, de cuestións que non necesitan esa experiencia, que vostedes están eliminando do Hospital do Salnés, que xa eliminaron. Entonces, non engañen a ciudadanía dicindo que por cuestión de seguridade, porque por seguridade teria que haber unha UCI, por seguridade teria que haber unha ambulancia medicalizada no Salnés, que non o hai, e entonces a cuestión é escolla ideolóxica, prioridades, e vostedes non priorizan a atención da poboación, senón que priorizan tomar todas as decisións precisas para que esa privatización e ese negocio se faga en mellores condicións para esas empresas. Esa é a auténtica realidade, por moito que vostede o intente revestir como queira. José Ramón Gómez, remata vostede, por favor, brevemente. Mira, o dato de cama non é tan relevante. A ciruxía evolucionou nos últimos anos. Ata o 60% da ciruxía que hai uns anos se facía con ingreso, se fai ambulatoria. É dicir que 720 camas é un dimensionado un 20% superior. Solo algúns datos do Gran Montecelo, porque se tocaron temas. Vamos a ter a carteira, o incremento de servicios, é claro, porque hai cousas que sí que son razonables. Oncoloxía radioterápica vai estar en Pontevedra, medicina nuclear, UCI pediátrica, UCI neonatal, área de diagnóstico integrada biolóxico, microbiología, análisis clínico, hematología, área de endoscopia, unidades de traballo, parto e recuperación que hai en Salnés, vai haber en Pontevedra, área cardiovascular, camas, unha área de camas de sangrantes inestables, de insuficiencia respiratoria, camas de ictus, vaise potenciar moito a hospitalización a domicilio. En Salnés estamos estendendo a toda a área do Salnés. E, exemplo concreto, neuroloxía. Solo un detalle. Cando ti pos un neurólogo en Salnés, arriscaste a discontinuidade da asistencia. Eu sigo pensando que é mellor levar un neurólogo ali que traer os pacientes a Pontevedra. E para iso sirve a modificación da lei. A modificación da lei vai permitir que de alguna forma o hospital de referencia potencie, pero non aquí, ou non todo aquí, senón in situ,
cerca do cidadán e do problema, aquelo que se poida prestar con calidade e con seguridade. Por tanto, non todo. Se aínda teño chollo nos vindeiros meses, aquí nesta canle, que agardo que sí, prométolles que volveremos a falar do estado da sanidade pública. Penso que probablemente sexa unha boa oportunidade cando remate a tramitación parlamentaria da Lei de Saúde e vexamos máis de preto como están as cousas con o Gran Montecelo, a situación do Salnés, da atención primaria e outros temas que supoño serán recurrentes. Moitísimas grazas aos 4 por estar aquí connosco hoxe en Canal Rías Baixas en Contrastes. A vindeira semana e a outra temos vacacións, así que voltaremos a partir do 10 de xaneiro. Grazas, Fernando. 10 de xaneiro estamos de volta aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Ata entón, feliz Nadal.